Vamos a dar comezo a sesión extraordinaria e urxente, ratificando o número base procede o que de sesión. De xeito ordinario, as sesións de órganos colexiados deben ser convocadas con antelación mínima de 2 días hábiles, como ben saben vostedes, entre a data de convocatoria e o día de celebración de sesións de que se trata. Non obstante, poderán celebrarse sesións con carácter de urxentes, a respetar esa antelación da convocatoria cando existan razóns debidamente motivadas de urxencia, que se o aconsellen. Requeríndose que o Pleno do ente local ratifique esa urxencia da convocatoria de sesión por maioría simple. As razóns que motivan a urxencia da convocatoria son dúas. A primeira, a aprobación da modificación de crédito 18/2019, de crédito extraordinario para inversións financieramente sostibles, financiado por remanente líquido de tesorería. É urxente prioritario traer a aprobación inicial para poder facer, saben que ten que estar a exposición pública durante 15 días hábiles, que non entra en vigor a resolución definitiva, e o que se pretende é agilizar para que no maior plazo posible se poda acometer os investimentos que se financian con esta modificación. E a segunda é o cambio de data do pleno ordinario de maio de 2019. Segundo acordado no pleno do Concello de Lousame, as sesións ordinarias teñen lugar o penúltimo venres dos meses impares. Neste mes de maio do 2019, o pleno ordinario debería celebrarse o 24 de maio ás 8:30. As eleccións municipais do vindeiro mandato corporativo 19-23 terán lugar o domingo 26 de maio. E estaríamos ese mesmo día, pois nos datos de fin de campaña probablemente, porque o día 25 xa é o día de reflexión. O cal é urxente pospoñer unha data para que non sexa aí o pleno ordinario e adiantalo o venres. Espera, non? Cal é a data que poñemos? Esta aquí. Pero, bueno, isto para a urxencia simplemente, logo xa explicarei cando chego o punto. A urxencia, si está para votar, simplemente queda isto, a adopción a modificación de crédito e o cambio da data, porque a data que estaría establecida, pues nos considera, nos parece, consideramos que non é conveniente ni procedente. Alguna cousa que obxetar? Votos a favor da urxencia? Que sí que levantarán a man. Votos en contra? Abstencións? Gracias. O segundo punto de aprobación se procede a modificación de crédito a que antes me referí, financiado con remanente líquido de tesorería. Vamos a ver. Teñen a documentación, se foi remitida na convocatoria, non? Ben, teñen vostedes a documentación no seu haber, esta aplicación orzamentaria indicada, o aumento que se propón son 17.953 para un parque público en Campoño, para os elementos do seu equipamento, e 26.976,21 para a reparación do pavimento e a adresamento en Figueroa. En Figueroa se fixo unha obra recentemente, pero a zona do cruceiro e o lavadoiro hubo que pedir permiso a patrimonio para poder, aparte non é asfalto, que é hormigón, e agora vamos a poder reparar ese pavimento nese trozo que está xunto ao cruceiro e o lavadoiro. Os importes en total son 44.869,42. Despois, saben que xa o repetín noutros plenos, que o superávit orzamentario foi de 312.374, que o remanente líquido de tesorería de 279.291,54 e que o endeudamento, que para o primeiro destino que tería o remanente, pois como é cero neste concello, non temos que destinalo aí e podemos destinalo a operacións financieramente sostibles que non afectan pois nin a estabilidade cando son deste tipo de inversións. As outras sí afectaría. Alguna pregunta que facer? Votos en favor de modificación? Votos en contra? Abstencións?
terceiro punto, aprobación do cambio de data do pleno ordinario do mes de maio. Como antes expliquei, a motivación é que dixen que coincidiría o día anterior á xornada de reflexión e estaríamos no día de la celebración de todos os partidos que o consideren e como apropiado dos actos de fin de campaña. Entonces propoñemos outra data. O acordo sería cambiar a data do pleno ordinario do mes de maio para o mércores día 8 de maio de 2019 ás 20:30. Algún comentario? Parece moi perfecto, porque en 4 anos tardábamos 6 meses en ter pleno ordinario normal. Entón, por lo menos agora vamos corrigindo. Desde marzo hasta septiembre, no 15 non estivemos sin plenos ordinarios. Pero agora, por lo menos, o de marzo ou de maio vamos a ter. Esperemos que sigamos tendo aquí en adiante tamén. No próximo pleno vamos a traer pídolle que me recopila a documentación de todos os plenos que houve e cando porque foron eses extraordinarios para recordar e poderlo aclarar no vindeiro pleno. Vamos a volver ao pasado de fai 4 anos, que sempre está ben. Votos a favor do cambio de data? Moitas grazas, levantase a sesión.